Espacios como o Globo son super necesarios porque para mí é fundamental tecer rede para poder acadar un montón de obxectivos, non? Non esquezamos que as loitas fanse pois xuntándonos dende a colectividade, o asociacionismo. Globo pareceme unha ferramenta fermosísima para coñecer outras loitas que quizáis non temos tan presentes, poñer aí o foco nas cousas que realmente importan. Somos o movimento de boicot, desenvolvementos e sancións que estamos proclamando a necesidade de non mirar para outro lado ante o xenocidio que está ocurrindo co Estado sionista de Israel. Somos de la Asociación Entera, estamos colaborando boca a boca. Cidade de Boca a Boca. No Facebook. A Santa Teranga chámase así por a Santa, que é a aldea donde vivemos, e Teranga, que é unha palabra que ven de Senegal e que significa hospitalidade. A asociación o que pretende é xerar o encontro entre distintas culturas, tamén entre distintas xeracións do mesmo lugar. Cinema Pedal é un festival de cine ao aire libre que a característica que ten é que facemos as visitantes pedalear na nosa plataforma xeneradora de enerxía para poder proxectar as películas. Veganagal é un espazo que convida a reflexión e o pensamento crítico sobre dous eixos fundamentais, que son o antiespecismo e o medio ambiente. Son mestra en cole da Coruña e estes nenos e nenas tiñan moitas ganas no inicio de curso de ser escoitados. E isto surtiu a través de ver que as noticias que había non lles gustaban e sentían que a xente adulta estaba tomando decisións que non eran as que les tomarían. E preguntaron por que todo isto se decide sin contar con nós se nós non queremos isto. Necesitamos plásticos con tapones y luego reciclaje y hacemos vasos, perchas. Falamos do boicote que podemos facer a un montón de marcas coñecidas que levan directamente os cartos a Israel ou a accións de ocupación dos territorios palestinos. Primeiro comezamos a redactar como frases ou consignas que queríamos en relación ao mundo no que vivimos e finalmente decidimos que igual había que facer un manifesto para levarlo, eles querían levarlo á alcaldesa, ¿no? Dímonos conta de que era moi longo, entón trasladamos ese manifesto, o máis importante do manifesto, a unha regueifa. Pois como era un pouco longo, decidimos convertilo nunha regueifa. Pasos como Globo parecenme super necesarios e que teñen que ver ca realidade do mundo, parecenme unha cousa genial. Pues para pasarlo ben, para conocer xente nova e aprender de los demás. E precisamente espacios como este donde o alumnado, profesorado, entidades non gubernamentais se encontran e fan un intercambio de experiencias e de como facer deste outro mundo mellor. Que se continúe con isto porque fainos falta ter espazos de participación da infancia e que se escoite a estes nenos e nenas que teñen moitísimo que dicir.